A executiva do Bloque Nacionalista Galego, a executiva elexida na Asamblea Nacional, tivo a súa primeira reunión hai unos momentos para ir poñendo pois, en marcha os traballos que como dirección nos corresponde acometer. No? Básicamente, impulsar na sociedade o proxecto político do BNG neste contexto de profunda crise económica, social, etc., que cada día ocasiona máis e máis problemas a maioría dos cidadáns. No? Eu quero decir que a Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego é un exemplo de exercicio da democracia. E quero suliñalo, un exemplo de exercicio da democracia. No? Os afiliados e afiliadas do Bloque Nacionalista Galego, o pasados día 28 e 29, decidiron libre, democrática e soberanamente que línea política e que modelo organizativo vai seguir o Bloque Nacionalista Galego de agora en diante, dende logo que proxecto para o BNG, que é o fundamental, e dende logo que proxecto para a sociedade galega. No? Elexiron a dirección da nosa organización e a persoa que optará polo BNG a presidencia da Xunta. Eu insisto tamén que o fixeron con serenidade, con madurez. Demos unha lección de democracia interna. Eu vou nos suliñar porque é moi difícil atopar unha organización política que decida o seu rumbo co grao de participación co que o fixo o Bloque Nacionalista Galego. Unha participación multitudinaria donde participaron máis de 4.500 afiliados e afiliadas. Non? Como digo, decidimos a aprobación da composición da executiva e do Consello Nacional. O Consello Nacional agora completarase ca elección de responsáveis comarcais en asambleas que terán lugar entre hoxe e o 17 de xaneiro. Non? Agora, para o Bloque Nacionalista Galego, é tempo de levar adiante a decisión que libremente tomou a afiliación. Desde logo, para min, é tempo de actuar políticamente, de levar a sociedade galega o proxecto do nacionalismo, o proxecto alternativa a esta dereita. No? E, desde logo, levando esa alternativa, pedir a confianza do pobo galego para, desde logo, camiñar en unha dirección diferente, distinta, mellor a que nos está poñendo en riba da mesa pois a dereita que hoxe goberna tanto no Estado como na Xunta. No? Eu creo que a Asamblea finalizou e agora somos Bloque Nacionalista Galego, nada máis que Bloque Nacionalista Galego. Eu remato agradecendo a afiliación, o seu alto grado de compromiso, de implicación co futuro do Bloque Nacionalista Galego, o seu comportamento exemplar na Asamblea e, dende logo, afirmando que a nosa obriga, dende logo, é a miña, poñer todo o empeño en non defraudar a confianza que nos otorgaron. Bueno, pois nada máis, moitas grazas, e se tedes alguna pregunta ou alguna cuestión, espírito de ser do Bloque Nacionalista Galego, igual que me movía antes. E, polo tanto, eu non creo nunha organización que está, en fin, como se foran dúas, non? Eu creo que hai un Bloque Nacionalista Galego. Por decisión, efectivamente, que democráticamente en fin, expresou a afiliación do BNG. E eu traballarei en ese espírito e supoño que colectivamente todos o faremos. Non? Eso é así.